A riqueza do patrimonio submarino de Galicia converte a nosa costa nun destino perfecto para os amantes do mergullo recreativo. Aproveitar este enorme potencial é o que busca o proxecto Rimartes, Riquezas do Mar, Tesouros do Profundo, que veñen de poñer en marcha os GALP Costa Sostible, Costa da Morte e Golfo Ártabro Sur. Entre os tres abarcan máis de 300 km de costa e medio cento de pecios afundidos. Estamos falando dun territorio que vai dende Porto do Son hasta Sada. Concretamente falamos de 300 km de costa pois que gardan moitos tesouros, dai o nome do noso proxecto. E tamén consiste en poñer en valor a biodiversidade que ten o noso mar, é dicir, as especies de recursos pesqueiros que xiran en torno aos distintos pecios sumerxidos. Pero Rimartes busca algo máis, busca, ademais de poñer en valor este patrimonio, busca crear un novo nicho de mercado no territorio, atraer a un turismo experiencial e xenerar oferta complementaria que vai en torno á actividade de buceo recreativo. Tras as xuntanzas sectoriais desenvolvidas durante o pasado mes, principalmente cos centros de mergullo, pero tamén con confrarías e asociacións turísticas, hoxe tiña lugar a presentación oficial do proxecto no Faro de Lariño, un lugar simbólico marcado polo naufraxo do Ariete. Non deixa de ser tamén un turismo emocional dentro de hoteles emocionales, non? Que vendemos un produto distinto onde os naufraxos, que as historias tan grandes que teñen. Aquí temos a historia do Ariete neste faro onde contamos como a xente, a maioría mulleres de ir a Lariño, salieron a rescatar esta xente no ano 67, non? Que se salvou 179 personas. Quero dicir que estas historias está ben desarrollalas e contalas porque son moi desconocidas, pero que, sin embargo, xeneran un valor patrimonial único neste territorio. En definitiva, un valor patrimonial único que atrae a un perfil de visitante específico que busca tamén a singularidade no aloxamento. Por este motivo, tentarás involucrar o sector hostaleiro neste proxecto que redundará nunha maior afluencia de visitantes á costa galega, atraídos polos tesouros do profundo.